Van a ser a las 9 de la mañana, tomamos aquí en Budiño, na Forna, sitio habitual donde fan aquí las festas de San Brais, y ahora topámonos con Amil, que alma mater, o que lleva a cabo esta BTT da Forna. Me dice que es 12ª edición. Correcto, 12ª edición. De feito, é unha das BTTs máis antiguas de Galicia. Hai poucas BTTs, hai algunha que vai pola 14ª, 15ª edición, pero creo que habrá 3 ou 4 en todo o territorio autonómico. Entonces, xa, con 12 edicións, xa levamos de carai. Sí. Cantos participantes hai hoxe inscritos? Ou ainda se pode apuntar xente a dar a saída? No, nos últimos anos xa un poquinho nos obliga a Federación e tamén por temas de organización as inscripcións se cerran o jueves antes da marcha para ter todo organizado e non haber presas de última hora. 350 inscritos hai. Máis que ano pasado, menos? Máis ou menos, andamos sempre nas mesmas cifras. De 350 a 400, nunca estamos chegados aos 400, pero sempre estamos por encima dos 350. De todos modos, polas características da nosa prueba, sempre a temos limitada a como máximo 450 ciclistas, xa que a característica principal da BTT de Budiño é que nos vamos por carreiros, trialeras bastante estreitiños, e non podemos dispoñer de máis aforo para evitar, bueno, colas e embotellamentos, que sempre son problemáticos a hora de realizar a ruta. A mil, na víspera, estos días me imagino que o trazado o vistes todo, ¿no? Sí. Para que esté ao 100%, que non hai ese que está tendo esos perigos, ¿no? Esas ramas, sí, ou alguna... algúns árboles caídos ou algo, ¿no? A víspera dunha BTT non é cuestión de días nin de semana. Xa levamos un par de meses traballando o recorrido, confeccionando a ruta, e despois, claro, limpiando camiños. De feito, temos unha colaboración na Comunidade de Montes de Budiño, tamén traballamos camán ca Comunidade de Montes de Atios, que son as dúas parroquias nas que máis nos movemos. Temos algunha axuda porque estamos todo ano pois, preparando os camiños, limpiando e poñendo todo en orden. Despois, todo o tema de avituallamientos, casas colaboradoras, enviar carta de presentación... E o amigo Amil, alma mater desta BTT Budiño. Estamos na Forna, aí fixamos esa entrevista, esta mañá eran as 9 e algúns minutos, 9:30, daba a saída oficial o amigo Romero coa súa Vespa. Era o que encabezaba xunto cos colaboradores todos entre les Xucha. Unha mañán fermosísima. O sol daba xa de fronte aos participantes, casi 400, 12ª edición. Amir falando para Minuto 91. Nos ampliamos o noso deporte. Unha vez que remate o fogo, seguiremos con máis deporte. E aquí estivemos, na Forna, na BTT edición 2013. 21 de abril, o percorrido, saída de Budiño, adentrándose nos Montes de Atios e volta de novo aquí, a Forna. Fala Yesnel Fernández, este é un pequeno homenaxe que lle facemos a esta xente. Vai por eles e viva un ano máis a BTT. Puedes sumar.
Pois ibas a dar xa a saída oficial. Pasaban máis de 30 minutos xa das 9 da mañá. Esta iba a ser a saída. Temos aí o amigo Ucha con seus compañeros da colaboración. E xa están os participantes preparados para dar a saída ao amigo Romero. Caso a Vespa, aí o temos. Todos seguindo o seu percorrido porque el os leva polo itinerario. Van a dar as primeiras voltas na parroquia de Budiño. Estamos na Forna, na mesma parroquia, pertenecente ao Concello do Porriño. Isto é Pontevedra, Galicia Sur. Fala Yesnel Fernández esta pequena homenaxe os amigos de Budiño da BTT 2013, 12ª edición. O máis difícil iba a vir máis tarde, subindo o faro, adentrándose en Atios para logo voltar de novo aquí. A eso da 1:30 remataba esta BTT este 21 de abril. Nos estivemos en algúns momentos con eles. E aí vai estas imágenes. Casi que 400 participantes, nos decía 1000. Máis un día espléndido para a práctica deste deporte. E cas vistas que iban a disfrutar, que mellor. Bueno, pois así rematamos esta reportaxe na BTT 2013 en Budiño. Saudos Daniel Fernández e veica a próxima edición 2014. Voltaremos a estar con el, sen dúbida. Isto é o deporte minoritario, pero nos vamos a intentar facelo, polo menos que no noso canle sea maior.